De que xeito vos poñedes en contacto o ilustrador e o autor? O ilustrador e o autor, ao principio non nos coñecíamos. Dani, déjame seguir este Non nos coñecíamos de nada. Eu fixen o libro a cegas, non sabía quen era Mariné, pero busquei en internet quen era Mariné e aparecía un poema moi bonito de Mariné, está no blog da editorial, recomendovolo a todos. É un poema moi bonito e aí xa entendías un pouco como era Mariné. Entón, claro, coñecernos non nos coñecíamos, pero como o meu traballo é por imaxes o que ela fai, claro, tiñamos que imaginarnos como podía ser Mariné, pero o seu texto, o seu conto, fala moito dela, entón, imaginábamos como podía ser. E a partir de aí coñecímonos no colexio de Viñas, coñecímonos nun colexio, nunha presentación como esa. A verdade é que penso que fun eu que busquei os ilustradores. E lles dixe, estou falando con moitos coles, estou por moitos sitios, queredes vir? Non? Sí. E aquí estamos. Porque son Jorge e Ana, falta Ana. Dos libros que escribiches, cal é o teu libro preferido? Este. Sabes por qué? Porque este é un libro que eu donei. Porque este é un libro que, con este libro, recordo moito a miña nena. Con este libro é como se eu a seguir tendo moi cerca. Eu penso que este libro rule moito. E ademais, porque este libro xa está na segunda edición, a primeira chegou para a axuda psicológica de los estampaditos. Espero que siga axudando. É un libro solidario. E por iso este libro é para mí moi especial. Jorge, cantos años tienes cando ilustraste o teu primeiro libro? O meu primeiro libro, como este, tiña xa fai 2 anos. Tiña 26. Son bastante novo, Pois sí, enterrado. Pero bueno, mira, eu levo debuxando dende que tiña pouco máis que eles, pouquiño máis. Eu decidín que me ia dedicar a debuxar con 7 anos só tiña claro. Mais ou menos. Escribes literatura educativa tamén me gusta maiores. Como? Sí, mira, es como unha novela que vai ser máis ben para maiores, porque é un pouco fuerte. Son historias moi duras de nenos e quizás non. Pero a mí gustame moito infantil, porque a mí me encanta o contacto cos nenos, e o contacto coas series. Que me inspirou a debuxar? Pois inspiroume moito coñecer un pouquiño da historia de Mariné. Cando sabes un pouquiño da súa historia, daste conta de que é unha persona moi especial e que o seu libro, que conta o libro, vai un pouco dedicado a falar do cariño e do afecto, que é unha cousa moi importante, sobre todo, é importante para todos nós, pero é moi importante que vos, desde pequenos, tratedes con isto sempre. O cariño e o afecto é unha das cousas máis importantes que hai. Entón, nos pensamos que os afectos, as cousas bonitas da vida, é o que nos tiñan que inspirar a hora de debuxar. E o camareiro inspiroume un pouco, medio Elvis Presley, e non sabré que máis, pero sí, mirei aí un par de personaxes. É un pouco rockabilly, este camareiro. Cales son os vosos escritores ou escritoras favoritos? Me voy Mariné. Mariné, sen dúbida. E a Mariné? A ver, eu teño moito cariño a Fina Casal de Reis, porque me apoiou moito, estivo comigo na presentación do libro, as presentaciones que fixe sempre me ao meu lado. Pois eu destacaría a Fina Casal de Reis. Jorge, como aprendeches a debuxar? Pois o meu irmán maior. Eu cando decían que ia debuxar, o primeiro que vin foi uns debuxos nunha mesa que tiñan os meus irmáns. Os meus irmáns debuxan todos, nós somos 6 irmáns. O meu irmán maior e a miña irmá maior debuxan moi ben. Sempre me gustou moito intentar imitalos un pouco.
Mariné, cando escribiches este conto? Cando? Pois mira, primeiro escribí un conto nun folio un día sentada pois nunha habitación dun hospital mentras a miña nena dormía. E tamén sempre recordo a imaxe dunha gaviota, porque estábamos en Vigo daquela, e había unha gaviota que estaba na ventana. E eu pensaba que libre a gaviota e que presos estamos as veces aquí dentro, non? Por eso facía moitos planes con ela, non? De cando cheguemos a casa vamos a facer unha festa, vamos a facer iso, vamos a facer outro. Un día, que eu escribía moito, así tal, e un día nese folio escribí e guardei o folio. E chegou un momento que saquei ese folio e o pasei ali, e o pasei. Jorge, sodes dos ilustradores, non? Sí. Como planificaste o seu traballo para ilustrar os libros? Pois mira, eu a miña compañeira, todo que son o traballo previo de pensar como vai ser os personaxes, que cores imos utilizar, falamos. Sempre negociamos entre os dous como vai ser, facemos os debuxos, os bocetos, e despois eu fago que sería o debuxo, así, en blanco e negro, e a miña compañeira de color. Coordenador. Acaba de facer un traballo moi bonito, porque o presentamos para 11, e porque Ana fixeron un traballo precioso cos imaxes de sector de producción. A verdade é que o traballo da 11 foi un traballo moi fermoso porque nós o que fixemos foron debuxos para nenos totalmente cegos, non ven nada. Eu sentíme moi orgulloso no día da presentación cando vimos unha nena que non vía absolutamente nada, era cega total, tiña os debuxos en relieve, ela iba describindo que era o que estaba vendo. Mira o pelo, mira os bigotes, mira o nariz, mira... E iso a verdade que foi moi bonito. E non pensades que eso é tamén un premio? A miña comida? Estou a réxime que non quero acordar. E agora non fago máis de comer ensalada. Porque se non che digo nada, non vou hablar. Pero a mí se me deixaron comida non che digo nada. Pero ahora estou comida comendo ensalada. Pero eso sí, as ensaladas que non como. Me podían acordar. E agora me acabo de explicarme que podo meter garbanzos e que está buenísimo. ¿En qué año hiciste ese libro? ¿En qué? Año. ¿En qué año? Sí, hace 2 Hai años. 2 anos, no 2009. Pero mira, desde que presentas o libro hasta que sae o libro, pasa moito tempo, Ti presentas o libro na editorial e a mellor pasa un año. Pero a primeira edición se vendeu en 3 meses. Unha pasada. Escribía moitos artículos para o periódico. Escribía os artículos para o galego e todo eso. Eu chamome María de las Nieves, pero en galego, María das Neves, Mariné. E quedoume Mariné. E a verdade é que Mariné é meu nome de guerra. É meu nome para os meus amigos, para a xente que quero. Entón, cando alguén me recoñece, moito chamame Nieves. E teño algunha amiga que me chama Nieves. Pero os meus amigos, os nenos que ven os libros, chámanme Mariné. E por iso ponme Mariné, porque é o nome co que peguei. Os quero dar as grazas por todos os vosos traballos, porque a entrada do cole foi unha chulada. E os dou as grazas por todos esos dibujos que fixeches.
Foi un placer vir aquí, é un placer ver os vosos debuxos, por suposto, e moitas gracias por estar aquí e traballar tanto libro, que iso é o mellor de todo, vale? Moitas gracias. A ver. E Mariné seguro que non sabe quen é Raioteca. Quen te explica quen é Raioteca? A ver, Lucas. Es la mascota de nuestra biblioteca. Claro, es... Enseñársela. Claro, esa é Raioteca. Porque falamos de Raioteca, pero... Biblioteca, viaje y guarda. La biblioteca, como nombre de expansión, creó un servicio para los mayores autores y para los estudiantes de biblioteca. ¿Qué mellor que Mariné Jorge para entregarlo? Vamos a entregar os premios. Técnicos que hai varios, escoitades. Diploma concedido a Lucía Lamas Gallego. Lucy. Lucía. Lucía. Moi ben, cariño. Moi ben. Toma, un bico. Das un bico. Sí. Pónselos ahí si quieres, los regalos. Claro. Bueno, seguimos. Sí, sí, ya está. Moi ben, Lucía. Moi ben, un aplauso para usted. Al segundo, diploma concedido a Ángel Domínguez Pendolero. ¿Has llevado un bico? ¿Sí? Ay, Moi ben. Un aplauso. Este neno